En setembro de 2016, Galicia espertou cunha noticia que rompeu a normalidade dunha mañá de venres. O tren Celta que unía Vigo con Porto saíra de Vigo guixar pouco despois das 9. Era unha conexión internacional, cotía para moitas persoas, que atravesaba o sur de Galicia camiño de Portugal. A bordo viaxaban pasaxeiros e persoal ferroviario, nun convoi da serie 592 operado no servizo transfronteirizo. A entrada da estación do Porriño, o itinerario estaba preparado cara a unha vía desviada. Esa vía tiña unha limitación clara, 30 km/h. Pero o tren chegou á zona do cambio cunha velocidade moi superior á permitida. Segundo a investigación, circulaba arredor dos 118 km/h cando debía reducir de forma decisiva. Poucos segundos foron abondo para que unha viaxe ordinaria se convertese nunha traxedia. O convoi descarrilou preto da estación, impactou contra a contorna dun paso superior e quedou atravesado sobre as vías. A primeira imaxe que deixou o accidente foi a dunha cabeza motora gravemente danada e equipos de emerxencia chegando ao lugar. Bombeiros, persoal sanitario, policía, garda civil e traballadores ferroviarios participaron nunha resposta inmediata e complexa. Na estación montouse unha atención de urxencia para as persoas feridas máis leves. As persoas con lesións máis graves foron trasladadas a hospitais da contorna. O balance humano foi durísimo, 4 persoas falecidas e 48 feridas. Entre quen perdeu a vida estaban o maquinista, o interventor e 2 persoas pasaxeiras. Por respecto ás familias, esta narración evita nomes completos e mantén o foco no recordo e nos feitos. A pregunta que quedou no aire foi inevitable: como puido ocorrer nun tramo coñecido e sinalizado? A Comisión de Investigación de Accidentes Ferroviarios analizou rexistros, sinais, velocidade, freado e infraestrutura. A conclusión principal apuntou ao exceso de velocidade na entrada á vía desviada. O tren recoñeceu sinais do sistema de seguridade, mais non se produciu a redución necesaria antes do desvío. A investigación tamén revisou se podía haber fallos de freado, de sinalización ou da vía. As conclusións oficiais non atoparon neses elementos unha causa directa do descarrilamento. O día anterior detectáranse incidencias en circuitos de vía, e por iso se fixeran comprobacións na estación. Esa circunstancia axuda a entender por que o tren foi encamiñado por unha vía que non era habitual para ese servizo. Pero circular por unha vía diferente non elimina a obriga de cumprir as sinais e a velocidade marcada. Anos despois, a vía xudicial tamén acabou arquivada ao non apreciarse responsabilidades penais noutras persoas. O arquivo non borrou a dor, nin as preguntas das vítimas e das familias. Tampouco fixo esquecer que a seguridade ferroviaria depende de moitas capas que deben funcionar xuntas. A formación, a sinalización, os sistemas automáticos, a infraestrutura e a atención humana forman unha mesma cadea. Cando unha desas capas falla ou non abonda, as consecuencias poden ser irreversibles. O accidente do Porriño tamén abriu un debate sobre os sistemas de protección dispoñibles naquela liña. O sistema empregado daquela alertaba e obrigaba a recoñecer sinais, pero non controlaba a velocidade do mesmo xeito que sistemas máis avanzados. Esa diferenza foi sinalada como un punto relevante para comprender a prevención posible. Falar do sucedido non é reabrir a ferida por morbo, senón manter viva a memoria e a aprendizaxe. Cada dato debe tratarse con coidado, porque detrás das cifras había vidas, proxectos e familias. Aquel 9 de setembro deixou unha marca profunda no Porriño, en Vigo, en Portugal e en toda Galicia. O paso do tempo non cambia o esencial, 4 persoas non volveron chegar ao seu destino. Outras moitas quedaron feridas física ou emocionalmente, e unha comunidade enteira tivo que asumir o impacto. Hoxe, lembrar aquel convoi é tamén lembrar a responsabilidade de protexer cada viaxe. Porque a seguridade non é unha idea abstracta, é a diferenza entre chegar e non chegar. E en O Porriño, esa diferenza quedou escrita para sempre na memoria ferroviaria de Galicia.